Dúas persoas feridas nunha colisión frontolateral en Aguiño. Os vehículos implicados deron unha volta de campa a consecuencia do impacto. Dúas persoas resultan feridas nun accidente na parroquia de Aguiño. A condutora é unha ocupante dun turismo que bateu nunha colisión frontolateral con outro vehículo na estrada DP 7305 á altura de Aguiño. Os primeiros en atender a urxencia foron os axentes do GAEM de Ribeira, que tiveron que dar asistencia médica de primeiros auxilios aos feridos. Pois nada, ás 11:27 minutos recibimos unha chamada ao 112 indicando que había unha colisión entre dous vehículos na rúa Sálvora, a altura do número 27. Bueno, nun principio preguntamos a ver se facía falta a escarcelación ou se había feridos, o 112 indicábanos que non, pero, bueno, decíanos que obstaculizaban a vía os dous vehículos, entonces, bueno, decidimos desplazar un equipo de guarda, pois había que colaborar ca policía local para algunha tarefa, e ao chegar ali, dúas persoas do mesmo vehículo dicían que tiñan, bueno, dor na espalda e algunha no peito do cinturón de seguridade. Entonces, bueno, fixémoslle unha atención de primeiros auxilios esperando a chegada da ambulancia do 061 e despois nada, colaboramos na limpieza da vía no levantamento dos vehículos por parte da grúa das asistencias dos seguros. A consecuencia do forte golpe entre ambos coches, os automóviles deron unha volta de campa e acabaron no lado contrario do que circulaban. Polo momento estánse a investigar as causas do sinistro, pero todo indica que o vehículo que circulaba en sentido Aguiño invadiu o carril contrario, batendo co outro automóvil. Un dos feridos non precisou asistencia médica, pero os outros dous tiveron que ser trasladados ao Hospital do Barbanza. Un choque, sí, frontolateral, vai ser un vehículo que iba a dirección a Aguiño, que, bueno, son as causas que se están investigando aínda, que se foi un pouquiño hacia o lado esquerdo e bateu contra un vehículo que viña a dirección Ribeira. Foron, bueno, non, un dos vehículos non quixo ser trasladada, o outro sí que tuvo que ver outra ambulancia de Boiro, xa que, bueno, o ter dolor de espalda, o procedimento é que van en colchón de vacío, polo que era necesario dúas ambulancias, estuvo esperando para que chegara esa segunda ambulancia e levaron as dúas persoas ao Hospital do Barbanza. Con este súmase un accidente máis á lista de sinistros nas estradas do Barbanza no que vai de ano, aínda que sen falecidos, foi aparatoso e de grandes danos materiais. Tiñan moitos danos materiais, os vehículos para ser un golpe que parecía nunha zona de casco urbano e tal, eran uns daños bastante considerables. Por sorte, neste caso non houve que lamentar maiores problemas. Ata o lugar desprazáronse efectivos do GAEM de Ribeira, Policía Local, Garda Civil de Tráfico e dúas ambulancias do 061.